meniña do aro díxonos que poderías axudarnos. Ah, sí? Que necesitades? Estamos a buscar o cofre do tesouro de Benito Soto. Temos a chave, pero non sabemos onde esconde o tesouro. Ah, comprendo. Para que queredes o tesouro? Temos que atopalo antes que él. Quero usalo para fundir barcos e botar a xente pola borda. Ah, este Benito nunca cambiará. Creo que necesita unha lección. Tedes que achegarvos á Praza da Verdura. Hai unha fonte con 4 leóns dendalí. Veredes a luz. Ide rápido. Tedes que chegar antes que a él. Imos á Praza da Verdura. Por aí estará o código QR. Benito, Benito, sal de aí, home. Non te podes esconder de min. É que me queren quitar o meu tesouro. É meu. É meu. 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 Sei que queres volver á piratería. Ah, sí? Creo que sí. Non me acordo. Anda, anda, déixate de lerias, Benito. Vou á Praza da Verdura. Pero non me acordo onde está esa praza.